Hola. Non sei se é necesario o micro, sí. Hola, bo día. Non se escoita. Non vexo que esa linterna... Non tengo un cacharrillo, non. Isto está apagado. Aquí é o propio micrófono. Isto en batería. Ese é o problema de conectar. Sí, agora está. Sí, non? Pois nada, o que decíamos, benvido. Asesoría de bibliotecas escolares. Entonces, para darnos a benvida, está con nós a subdirectora de Ordenación, Inclusión e Innovación Educativa. Estamos facendo a broma e nos sale fatal. É que Inma Fernández Teixeiro. E ela vai vos dirixir unhas palabras de benvida. Moitas grazas, Paz. Bueno, benvidas e benvindos a todas e todos. Bueno, eu veño... quero disculpar a directora xeral que por cuestións de saúde realmente non pode vir a inaugurar esta primeira xornada como lle gustaría. Entón, pois, bueno, envioume a min gustame moitos micrófonos, aínda que son tímida de base. A min faime moita ilusión inaugurar estas xornadas da xente que se achega ás bibliotecas, as novas xeracións, por así decirlo, entre comiñas, de bibliotecas que xa se incorporan ao Plan B. Xa sei que moitos de vos tendes un recorrido de biblioteca no centro, pero o bon é que vos decidaredes a formar parte do Plan B. Realmente, como sabedes, bueno, se non vos lo digo eu, presentáronse máis de 60 candidaturas e sodes 25 das 60. Ademais de moi variados e diversos tipos, porque escolas ou centros educativos hai de moi variados e diversos tipos. E as bibliotecas representan a todos os tipos de educación que temos en Galicia. Entón, bueno, pois fálame de que temos centros de adultos, de centros integrados de formación profesional. O meu destino está nun centro integrado de formación profesional e formaba parte da comisión de biblioteca, co cual pois sinto un especial cariño e unha especial afinidade. Ás veces menciónase as bibliotecas dende fora na sociedade con un certo descoñecemento. Primeiro, da evolución do rol das bibliotecas nos últimos, non quero decir do Plan LÍA só, o Plan LÍA reflexou unha necesidade que había de dotar as bibliotecas para que fosen centros dos centros educativos, o fulcro dos centros educativos. Pero eu falaba antes con Paz e cos compañeiras asesoras de bibliotecas. A biblioteca para min, eu fui sempre lectora de biblioteca, pero de biblioteca fora tamén da biblioteca escolar. Eu ia á Biblioteca Provincial de Lugo e alí aprendín, por exemplo, cando tiña 6 anos, que había un país que se chamaba Corea do Norte. E dices, bueno, pois que tontería. Non, porque a revista de Corea do Norte estaba nas estanterías da Biblioteca Provincial de Lugo e tiña moitos colores e había moitas fotos de nenas bailando en traxe tradicional. E dices, bueno, pois resulta que eso xerou en mí curiosidade pola xeografía, curiosidade polos sistemas políticos, curiosidade pola historia. Simplemente, o mellor, cunha revista desenvolveu en min toda esa ansia. E logo despois, eu tamén sempre fui moi lectora de enciclopedias, e as enciclopedias galegas, aínda que despois formaron parte das nosas casas, o primeiro lugar onde estaban eran nas bibliotecas, nas de provinciais e nas de algúns centros. E para min foron a fonte de coñecemento de Galiza, da nosa rexión, das idiosincrasia dos persoaxes. Claro, moitas veces as bibliotecas
agora de xeito consciente, son as que crean as vocacións e o interese dos rapaces en certas áreas do saber. Agora temos internet, que é como se fose unha gran biblioteca, entre comiñas, global, pero as bibliotecas nos centros educativos o que aportan é o coñecemento con calma. Son esa área de tranquilidade, de seguridade, de creatividade, que pretendemos que se estenda ese ambiente a todos os centros educativos. Bueno, non me quero liar máis, porque senón sigo falando tamén do plan LIA e non é plan. Simplemente quería daros a benvinda ás novas xeracións de bibliotecas, porque sí que no eido das bibliotecas precisamos de todos, dos que xa están camiñando e das novas xeracións que vos incorporades. Moitas grazas. Desde aquí se ve perfectamente, sí, sin problema, sí. Sí. Vale, pois a primeira intervención desta xornada é Cristina Novoa. Cristina Novoa é un honor que este aquí con nos. É a creadora das bibliotecas escolares, do Plan B, de todos os proxectos que despois levan incorporados. E a verdade é que xusto vamos a cumprir, e agora nos vai explicar ela, 20 anos de bibliotecas escolares e 18 de Plan B. Verdad, Cristina? Entonces, é un honor estar que teñamos aquí, vai nos facer unha visión do que son as bibliotecas escolares con todos os seus proxectos que se foron incorporando ao longo de todos estes anos. Cristina, o seu currículum é impresionante. Entonces, con todo o que sabe, participa en proxectos a nivel nacional e internacional, tamén ten conferencias a nivel internacional, verdad, Cristina? Que nos vais a contar alguna. E, bueno, é un luxo tela con nos. Entonces, eu sacalo e xa vai Cristina a actuar. Gracias, Loli. Bueno, as querencias, xa teño este, as querencias é o que fan que exageramos así un pouquiño e tal, pero non lo podemos permitir, que estamos así en petit comité. Bueno, moitas gracias a Loli, moitas gracias á asesoría, a Paz, a María, a Hilda, a Bea, a Eva e a Paco, que decidiron no programa, pois, ya non era Loli, claro, decidiron cando pensaron no programa para esta xornada para vos, pois incluirme a min. E, bueno, eu o que vos vou a falar, vou a intentar, teño moi pouco tempo e vou a ir moi rápida, é un pouco que ven sendo eso da biblioteca escolar que dimos en chamar hai uns anos, que tiñamos, dimos en pensar, máis ben, e despois chamarlle, xa por escrito, que tiñamos que ir avanzando, porque así non lo demandaba a propia situación, como agora veremos, situación educativa, comunicativa, situación social, etc., o ámbito bibliotecario que estaba en transformación, pois tiñamos que ir empuxando un pouco e acompañando, sobre todo, aos centros educativos, as comunidades educativas, nese camiñar hacia un centro creativo das aprendizaxes que despois incluso vimos que o propio Ministerio recollía ese término e nos encontramos estupendas. Dicimos, mira que ben. Bueno, o que tendes aí é unha obra de Teresa Lanceta, que as persoas que vos guste a plástica, o textil, bueno, toda... É unha persona que foi un descubrimento de hai pouco tempo, pero en unha exposición que vin hai pouco, pois gustoume o dereito das obras, pero tamén o revés. E detrás de moitas das vosas bibliotecas, ben o sabedes, detrás das vosas actividades, detrás da actividade da asesoría, detrás do plan B, detrás do plan LIA 3.0, etc., o que hai, basicamente, que mirar é por detrás, ou en vez, onde está o traballo, onde están os porqués, os paraqués, e despois, sí, a mellor se ve moi bonito, como veremos, algunhas fotos moi bonitas, pero temos que preguntarnos que hai detrás, para que sirve, por que pensaron isto así, por que se lles ocurriu, o por qué das cousas. E, en ese caso, os nudos son tamén a obra de arte que a mí me entusiasmou. Fíxenlle máis fotos á parte de atrás das obras que as de diante. Bueno,
Básicamente o modelo de biblioteca do que estades desenvolvendo, que cada centro en unha fase distinta totalmente. Hai un artigo que está publicado en Eduga, que me pediron para Eduga hai tempo, e que resume de alguma maneira, aínda que xa ten algúns anos, pero non está, creo que do 17, pero cando releo, por si paga a pena seguir difundindo, disculpade que me cite, máis que nada para que non teñades que tomar apuntes, porque todo o que está, aparte de que vades a ter a presentación, pois está aí tamén, é como unha especie de resumen. É un artigo que incluso en algunhas comunidades autónomas utilizan para formación, o sea que algo debe de ter que como de resumen das cousas. Non? En ese artigo falo da biblioteca, como se chama? Unha metáfora que eu utilizo moito, que é o de a biblioteca como organismo vivo. O centro debe ser un organismo vivo. E cando entramos nun centro ben o sabemos, ou cando nos incorporamos a un centro ben sabemos se está vivo ou está aí medio que hai que poñerlle un pouco a asistencia. Non? Fixadevos no que está suliñado. A biblioteca escolar debe ter os sentidos alerta e unha gran capacidade para reaccionar de maneira inmediata ou casi ao que percebe como necesidade da súa comunidade educativa e dos seus usuarios naturais, que son a comunidade educativa neste caso, e respirar coa súa xente, coa súa comunidade a que serve. Ese é un pouco o enfoque que teríamos que ir dándolle, e algunhas persoas que están aquí, estou vendo a unha compañeira que está no plan B como nova, pero de nova non ten nada. De nova, ten nova de idade, pero non ten nova no plan B porque xa levou unha biblioteca. E digo, seguramente habrá algún caso máis, non? E seguramente un bo exemplo no que ela traballou de bibliotecas que respiran coa súa comunidade. Bueno, que ven sendo iso da Biblioteca Escolar Centro Creativo das Aprendizaxes? Bueno, pois basicamente non trouxen as gafas e vou ter que collelas. A biblioteca escolar así entendida como tal, pois pon a disposición da comunidade educativa recursos, servizos e oportunidades. Recursos, pero non nos podemos quedar neles, servizos, pero non nos podemos quedar neles, sino que tamén todo eso nos ten que servir como oportunidades para desenvolvemento de competencias clave no currículo escolar e para outras cousas. Garante, enfocada así, a mediación imprescindible, axeitada en materia de lectura e de información. Bueno, xa seguides lendo, e despois precisa ser unha biblioteca inclusiva, impulsora de creación, de expresión, de colaboración en toda a súa diversidade. É un pouco digamos, holístico, esa visión holística un pouco de por que lle chamamos así. As bibliotecas escolares forman parte do sistema bibliotecario. Forman parte do sistema bibliotecario na Lei de Bibliotecas Escolares de Galicia, por exemplo, e de outras comunidades autónomas, pero, ademais, é que non nos queda outra. E non podemos estar alleos aos avances que se foron dando e que se siguen dando no ámbito bibliotecario. De feito, un dos factores de avance que se deu en Galicia foi porque estábamos moi atentas xustamente a que estaba pasando no ámbito bibliotecario. Tivemos a oportunidade, ademais, de traballar en grupos de traballo a nivel estatal, con representantes de todas as tipoloxías de bibliotecas e de debatir e de aprender moito. Sobre todo de aprender moito e poder trasladar e transferir esa información ás bibliotecas de Galicia, a través dos programas que se coordinan desde a biblioteca escolar. Por eso sempre hai que mirar, por eso nas xornadas, cando vindes as xornadas, por exemplo, de setembro, os encontros, por exemplo, hai pouco en Biblioteca Creativa estuvo Arantxa Mariscal, porque acudimos a aquelas persoas que tamén en outros sectores de biblioteca, por exemplo, a biblioteca pública, pois, digamos, están apoiando esos avances e analizándoos e impulsándoos. Aí tendes unha das persoas referentes no ámbito da bibliotecología, que é David Lynch, e hai unha frase del que seguro que coñecedes, creo que está na seguinte diapositiva, non recordo, que as boas bibliotecas crean coleccións, as mellores bibliotecas crean servizos e as grandes bibliotecas crean comunidades. Bueno, pois basicamente, non? Estuvo no Congreso de Biblioteca Pública do ano 2021, que se celebrou en Las Palmas e que pasaron moi ben, pero aparte deso, eu seguino por internet. E está
na presentación, se queredes, está todo o vídeo deste señor, que además participou a través dun vídeo, bueno, virtualmente, non? E di unha cousa que me chamou moito a atención porque era algo no que eu, con outras palabras, pois viña un pouco na formación insistindo. A biblioteca ten que pensar menos nas transaccións e máis nas conversacións. E ese punto de enfoque nos vai a dar innovación. É dicir, é certo que a colección é importante, logo veremos o importante que é, claro que é importante, pero a colección é unha ferramenta. Os servicios son importantes, as actividades son importantes, pero son ferramentas. O servizo de que? De crear relacións e conversacións entre os membros da comunidade educativa, entre os nenos e as nenas, entre o profesorado e o alumnado, entre as familias, entre sí, co profesorado e co alumnado, entre os veciños e veciñanza, etc. Os especialistas das distintas materias, etc. Por tanto, esas conversaciones, esas relaciones, debe ser o enfoque das nosas actividades e de todo como iremos vendo. Bueno, tendes aí máis cousiñas, é dicir, a biblioteca ten que traballar para mellorar a vida da comunidade. Pensade que estamos falando da comunidade educativa, non? E, bueno, e que pasou? Que cando eu estaba escoitando isto, decía, claro, efectivamente, é que as nosas bibliotecas, as que máis avanzaron, as que neste momento podemos levar o mundo mundial porque estamos fachendosos delas, pero non é a biblioteca física, son as persoas que están detrás e que as xeneran, son aquelas que foron avanzando nesto aínda sin sabelo. E veremos algúns exemplos. Bueno, que bibliotecas? Sempre temos que acudir ás recomendacións internacionais. Sabedes que IFLA, bueno, como estades aquí, algúns con moita experiencia, outros, xa digo, cada un na súa fase de formación e de experiencia, pero sabedes que IFLA é a Asociación Internacional de Bibliotecas, bueno, que reúne a todas as asociacións de bibliotecarios e tal. Cando falamos das recomendacións internacionais, falamos de IFLA. Moitas veces amparadas pola UNESCO, etc. Bueno, pois nas súas directrices de 2015, revisada, están en castelán, tendes aí abaixo a referencia, porque é conveniente que sexa un documento que teñades vos, a asesoría creo que ten referenciado, pero bueno, pois define o que é unha biblioteca. A biblioteca escolar é o espazo de aprendizaxe físico e virtual. Se só é físico, xa non é biblioteca escolar actualizada. Dunha escola onde a lectura, a indagación, a investigación, o pensamento, a imaginación e a creatividade son centrais para esa viaxe dos estudiantes da información ao coñecemento, tamén para o seu crecemento persoal, social e cultural. Esta é a última definición que fixo IFLA nas súas directrices de tal. E se pensamos palabriña a palabriña, veremos, tenemos un programa para transformar a nosa biblioteca. Tamén están as instruccións. Eu, de verdad que non, sin ter as posibilidades de ter unha normativa galega, digamos, que xa como tal, normativa, pero sí temos dous documentos fundamentales, que son a propia convocatoria do Plan de Millora de Bibliotecas Escolares, que logo hai xente que di que ten demasiada argumentación. Bueno, sí, deixa estar aí. Deixa estar e que este no DOGA e que todo o mundo poida decir, señores, aí hai unha definición do que a Consellería entende polo que é unha biblioteca escolar e polo que está defendendo e o tipo de bibliotecas escolares nos que está gastando os cartos públicos, por certo. E iso se ve no DOGA e temos unha referencia. De feito, decirvos que como o DOGA ademais se escribe en castelán e en galego, pois hai moitas comunidades autónomas, vamos, que as aprenden antes de que as aprendamos nós. Ben, ese é un documento, pero outro documento que é moi valioso, que os compañeros e compañeras da asesoría sabemos o valioso que foi que conseguíramos que un director xeral nos firmase unas instruccións en su momento, porque hai equipos directivos, por exemplo, ou inspectores, que entenden que o que é unha circular de un director xeral, que é un documento normativo. Hai outros que non, e pasa. Bueno, pero pouquiño a pouco fomos conseguindo cousiñas con esa idea. Bien, solamente vou a pasar unha referencia rápida da cláusula número 1 desas instruccións, que sabedes que se publican todos os anos, actualizándose na medida en que se pode, etc.
E a primeira cláusula define moi ben a biblioteca escolar. Como sei que a sabedes, non a vamos a destripar, pero simplemente para que lembredes que unha das cousas que pasan nas instruccións é que se fala de que todos os centros non universitarios deberán establecer as medidas organizativas para que a biblioteca este a disposición e este funcionando e a disposición da comunidade educativa. E para, bueno, pues hai toda unha serie de finalidades para cubrir a variedade de intereses de lectura e de aprendizaxe. Vades vendo fotografías. Por exemplo, este segundo punto da cláusula número 1 dice: o equipo directivo deberá tomar as medidas organizativas oportunas que garantan o correcto funcionamento deste servicio educativo. Porque para que a biblioteca funcione nun centro educativo non basta con que a xente do equipo teña moitísimas ansias, ni poña moito empeño. Por exemplo, ese é un caso, collín ese caso en concreto. O IES de Poio organiza unhas actividades, un ciclo de conferencias virtuais. Estamos falando de hai un par de anos ou 3. E entón, que ocorre? Que para que iso funcione e para que se poida levar a cabo, a parte das ansias do equipo de biblioteca e a programación do equipo de biblioteca, ten que haber un equipo directivo que facilite as cousas, que facilite que os rapaces acudan á charla, que facilite, pois, ao mellor os contactos con esas persoas. É dicir, hai detrás unha colaboración a maiores que é algo que debemos reclamar. Por certo, que se non a temos, podemos coller as instruccións e dicir, mira, o que di aquí. Perdonade, pero os que non me coñecedes, é así. 3. Que as instruccións valen para eso, entre outras cousas. Logo non nos farán caso, pero... Bueno, e o 3, os centros establecerán unha partida específica. Aquí foi onde máis se notou. Unha partida específica. Todos os centros, por certo, que vos estades agora en perigo. Algúns equipos directivos entralles a tensión de, bueno, pero agora xa nos veñen cartos do plan B, entonces xa a partida de biblioteca que tiñamos que ter para poder entrar no plan B, entonces xa o gastamos noutras cousas. Bueno, pois cuidado con eso. Non é obrigatorio, non se lles pode obrigar, pero sí é certo que as bibliotecas, para que funcionen, necesitan ter presupuestos propios. E non caigades na trampa de decir, como caían moitas veces, e cantas chamadas temos resolto deste tipo, e seguirán resolvendo Paz e compañía, de, no, pero a mí me dejan comprar todo lo que quiero. No, perdona, non estamos xogando ás bibliotecas, somos serios. Si nun centro educativo, con gastos de funcionamento do centro, ten que haber unha partida específica, mellor ou maior, menor ou maior, para a biblioteca escolar. E se non, a biblioteca non existe, deixémonos de tonterías. Ben, eso por un lado, pero despois están os orzamento extraordinario que vos está chegando este ano, que xa vos chegou, do primeiro ano do plan B, vale? Bueno, en fin, a través das instruccións se fai unha recomendación, que é unha recomendación de IFLA. Despois, o espacio da biblioteca deberá organizarse en función das prácticas que queremos incentivar. Se queremos, por exemplo, aquí tal como estamos sentados, e colocamos os rapaces así todos mirando para min, o diálogo, sí, despois podemos ter un pouquiño de diálogo, non? Pero entre vós é máis difícil, verdad? Porque nos temos que dar a volta, porque non sei quanto, non sei que. Sabédelo perfectamente. Eu sei perfectamente, igual que a vos, se entramos nun centro e vamos ás aulas e vemos como están colocadas as mesas e as sillas e as cadeiras. E podemos sobreentender, inda que tamén temos que ter en conta máis cousas, podemos sobreentender ou así albiscar por onde van os tiros pedagóxicos e a cultura pedagóxica dese centro. Logo tamén teremos que ver que pasa coa convivencia e teremos que ver máis cousas, non? E a experiencia das persoas que están ao cargo das clases. Bueno, vemos máis cousas e temos que ser flexibles e comprensivos. Agora, ben, é moi significativo. Entonces, se nos queremos que na biblioteca se fale, se converse, estemos tranquilos, que sea atractivo, etc., pois nos temos que facilitalo de moitas maneiras, non? Deso falaremos despois. No caso de falta de espazo, se poden, de feito, temos moi boas bibliotecas digamos, distribuídas polo centro, pero, ollo, non se deberían separar un pouco os materiais en función digamos, en función do soporte, por exemplo, todo o que é digital para un lado e todo o que é en papel para outro, que algunhas veces ten pasado, bueno, deso falaremos. Coñecedes este material, o que é a biblioteca inclusiva, o folleto que está descargable na página, que en un momento se mandou a todos os centros, e que nos lembra esa necesidade de que a biblioteca ten tamén que responder, como todo o centro, ás necesidades da variedade, de diversidade de alumnado que temos nas aulas, non?
ten que ser un recurso para a transversalidade, facilitar o tratamento transversal dos contidos, e a biblioteca escolar debe tamén ten unha oportunidade nos obxectivos 2030, da Xenda 2030, para xustamente tratar aqueles temas e proponer e estimular o tratamento de temas que se conforman esa xenda. E logo as funciones fundamentales, que é ser mediadora de lectura no centro e mediadora o contexto privilexiado para o desenvolvemento de competencias informacionais e mediáticas que neste momento, xa levan sendo urxentes desde os anos 90, pero neste momento ou son ou non son. Ou son ou non son. E mañán á primeira hora teremos a Escolari falándonos de algo que se somos mínimamente estamos onde estamos, nos ten que ter moi preocupados, pero ocupados tamén. Ocupados, é dicir, aprendendo de que vai isto da inteligencia artificial, como lle está afectando aos rapaces, como nos afecta a nós, que están facendo eles, que podemos facernos para evitar problemas, non problemas de que me copien un examen, non estou falando deso, sino de que non sexan manipulados, basicamente, e non manipulen, que tamén é interesante. Bueno, a biblioteca é tamén, o artículo 11 desa cláusula número 1 das instruccións que seguimos, fala de que a biblioteca é cousa da comunidade educativa, non é cousa de vos, das que estades aquí. E de pronto vos poñedes moi tristes porque a isto non chego. Non, perdona, un momento. Isto é cousa da comunidade educativa, do equipo directivo, do claustro, do Consello Escolar. E, por tanto, temos unha serie de da inspección, temos unha serie de canles que podemos cos que podemos xogar á hora de mellorar, porque non só que estamos traballando en equipo para mellorar, perdón, que me fun, ala, isto non me funciona para atrás, sí me funciona para atrás, vamos enseguida. O que quería decir é que concirna todo o profesor, e o dían as propias instruccións. O proxecto lector de centro deberá ter unha vinculación, agora creo que nos últimos currículos escolares se chama Plan de Lectura de Centro, bueno, sabedes. Non o puxen adrede, porque están as instruccións así, entonces, bueno, para o ano que ven xa se cambiará. O proxecto lector de centro deberá ter unha vinculación estreita coa biblioteca escolar, e a biblioteca escolar incorporará as familias na medida do posible, Pero, bueno, niso se va avanzando moito e en Galicia se está avanzando moitísimo. Finalmente, coñecedes todos este cartel que en su momento nos fixo Óscar Villán para o lema A Biblioteca Escolar Viveiro de Cidadanía, que resume en viñetas, e que además sabedes que están descargables na páxina e tal, pois unha serie de posibilidades que pode ofrecer a biblioteca escolar ao redor dos seus servicios, dos seus equipamentos, tal, pero sobre todo que faciliten esas conversacións, e moito antes de que o dixera o David Lenx no Congreso do 21, nos xa digamos que impulsábamos desde a Asesoría de Bibliotecas Escolares, a Consellería impulsaba un pouco ese modelo de biblioteca que facilitase as conversacións entre o seu alumnado. Bueno, a biblioteca escolar pode ser un axente transformador da cultura pedagóxica do centro? Pois pode, sempre que cumpla unha serie de requisitos. Vamos a ver. Para un artigo que me pediron no seu momento, pois fora de aquí, pois fixen estes 8 puntos que desde o meu punto de vista serían imprescindibles ou a ter en conta para que efectivamente se poida falar de que a biblioteca exerce ese papel transformador como o exercen moitas das nosas bibliotecas, ou a maioría. Entonces vamos a ir vendos. O que fixen foi, a partir de agora, a presentación vai un pouco por aí. O espazo como facilitador de experiencias. No espazo, os cambios e as transformacións nas bibliotecas escolares non son para que estean máis bonitas, fagamos as fotos, María suba ao Twitter e estemos todos encantados de habernos conocido. Eu vaya polo mundo adiante, levando fotos de Galicia e todos abran a boca dun palmo. E logo me digan, ai, claro, pero que vosotros tenéis recursos. Digo, pois sí, porque a Consellería apostou pola biblioteca escolar e claro que houve recursos, pero hai máis cousas. Hai tamén orientación e ideas hacia adiante, de avance. Entonces, para que son esas transformacións? Son para facilitar experiencias de aprendizaje, que é para o que estamos. As intervencións nos espacios para unha maior diversidade de oportunidades. Seguro que algún xa coñecedes esta diapa que poño. Sigo poñendo porque me parece moi significativa, ainda que as fotos non son de moita calidade. É o CPI Crudosar de Bergondo. Nunha cuarta parte do seu espacio, máis ou menos, é a mesmo espacio en 3 momentos diferentes
do ano, teñen a posibilidade de poder non terse que ir ao patio cuberto para poder traballar con eses materiais. As mesas teñen tamén un espacio de traballo e un espacio de lectura compartida. Que pasa? Que no momento de deseñar a ampliación desa biblioteca se tuvo en conta este tipo de cousas, non? Para que puidese facilitar distintos, vamos a ir deprisa, espacios en mobiliario pensados para facilitar experiencias de aprendizaxe, xa digo, con distintos exemplos, por exemplo, covas de meaño, onde se ve tamén o equipamento para poder facer traballos colaborativos, para poder que os rapaces poidan expresar a súa, ou explicar e difundir as súas investigacións. Bueno, pois iso hai que pensar. Para que queremos? Bueno, pois aí onde vamos a gastar. As tres fotografías que están á esquerda son do IES de Brión, que foi un dos centros que fixe unha intervención moi potente con a axuda do Plan LIA 3.0 neste pasado curso, e que inauguraron a principio deste curso, non? Foi? Sí. Bueno, e estamos vendo como unha cuarta parte, quizás tamén da biblioteca, pero que está diversa e pensada para distintos usos. E a da IES Santa Silva sempre o poño porque ese, digamos, servizo que daba a biblioteca, eses equipamentos dos ordenadores que agora están ocupando ese espacio, antes ocupaban a mitad da biblioteca. Porque hai unhas mesas enormes, con unos ordenadores enormes, e cando chegamos ali, me acordo que fóramos Chelo e eu, e claro, es que non tenemos espacio, non tenemos espacio. Quitamos estas mesas, quitamos estes ordenadores vellos, e veredes, e xustamente foi unha das intervencións que fixeron, os ordenadores cambiáronnos por portátiles, e, ademais, temos unha mesa preparada para unha persoa que poida chegar en silla de rodas, en cadeira de rodas, vale? É un exemplo que sempre poño por ese tipo. E despois, bueno, pois distintas posibilidades e onde unha das cosas máis importantes que hai que vixiar é que haxa circulación, que non este todo cheo de mesas e cadeiras, ou que teñamos espacio para circular. Bueno, esta é a xoia da corona última, non é porque as persoas que están detrás fixeron un traballo fantástico, xa o tiñan feito, algunhas delas noutras bibliotecas anteriores, e, por tanto, había unha experiencia e había moitas ganas e houve unha inversión moi importante por parte da Consellería. Eso tamén hai que dicilo. Porque ás veces, vistos desde fora, non sei se entende, vou a facer aquí un pequeno impás, os Plan LIA.3 son centros que bueno, empezaron sendo .2, ahora son .3, porque efectivamente se avanzou e as inversiones son máis potentes tamén, porque eran centros que xa traballaban ben, que tiñan espacio ou posibilidade de ampliálo, que o claustro e as persoas do equipo de biblioteca estaban dispostas a seguir, digamos, explorando xunto coas persoas da Consellería, digamos, as posibilidades da biblioteca escolar. Non é, invertimos en este centro porque sí, no, o equipo directivo se compromete, o claustro se compromete, o equipo de biblioteca é medianamente estable, se compromete, e entonces aí a Consellería pode decidir facer unha inversión extra, porque además traballan xa por proxectos, etc. É dicir, que hai uns porqués detrás de todos e cada un dos centros que están considerados así, pero que son un pouco avanzadilla, que despois outros centros vades, pois, bueno, cos recursos máis ou menos, pois, avanzar. De eso se trataba, non? De ter unha serie de centros espallados por todo o país que puidese ser, bueno, se non o sabedes, se non o bichedes, é o Save the Outes. Ben, recunchos de ciencia que foron aparecendo, por exemplo, aquel onde se ve as materiais de ciencia no CEIP a Pedra de Bueu, ou a mesa de traballo de Milladoiro, en fin, unha serie de distintas posibilidades cando entendemos esa biblioteca como espacio creativo. Pero tamén espacios para a comunicación e para a desconexión. Vedes distintos exemplos, pero tamén para a biblioteca exclusiva tamén hai que pensar nos espazos. Por tanto, bueno, accesibles, practicables e, sobre todo, o tema da circulación é importante nestes casos. O equipamento para o acceso e tratamento
producción de información e para a aprendizaxe colaborativa. E aí vedes distintos exemplos. É dicir, as cousas non se adquiren porque sí, se adquiren para. E se invirte para. E distintos exemplos, porque se queremos ter nenos e nenas con competencia no uso dos medios, está claro que teñen que producir medios. Iso é algo que sabemos os que traballamos moitos anos en temas de información e coa prensa e os máis vellos do lugar, que traballábamos coa prensa escrita e xa sabíamos que tiñamos que traballar cos medios e que a mellor maneira de que entendesen cal era a manipulación posible a través dun medio de comunicación era que eles fixeran un medio de comunicación. Fose un periódico, fose unha revista, fose un programa de radio, etc. Bueno, pois, cos medios que temos agora, e coa tecnoloxía que temos agora a máxima posible. Despois, a colección. A colección é unha ferramenta fundamental, decía antes David Lenz. Sí, pero é unha ferramenta que nos ten que servir justamente para incentivar aquilo que queremos, non? Que ampliar as conversacións e mellorar a vida das persoas que forman parte desa comunidade. Actualizada, diversificada, equilibrada e inclusiva. A xestión técnica profesional, aquí non é un tema das ocorrencias, non é, ai, que bien este compañero que dice que isto é mucho mejor, mucho máis mejor, que xa nos ten pasado, verdad? Ter unha biblioteca do Plan B perfectamente organizada pola CDU e que non pasaba nada, chegou unha compañeira ao equipo e viu, isto se pon por coleccións porque isto é moi difícil para os nenos. Ni se vos ocurra, cando vos chega alguén con unha ocorrencia dese tipo, chamades a asesoría, que para iso están. Para iso están, e esas enredos, e se dá información, e tal. E non deixedes que todo ten que estar argumentado, e ten que estar argumentado con sistemas que ser unha xestión profesional informada, evaluada, contextualizada e planificada. Non nos vale o mismo na nosa biblioteca de infantil que o que teñen, por exemplo, na EPAPU de Ourense, de Vigo, a Berbés, que se incorpora ao Plan B. Pois non pode ser o mesmo, pero seguramente a base é a mesma. A base é a mesma. Logo, a adaptación está. Sistemas estandarizados de clasificación. Sistemas estandarizados. Que para iso están? Para iso están. Non a improvisación e nin a simplificación excesiva. Que os nenos temos a oportunidade, non, temos a obriga de educar os nenos e nenas no uso desta biblioteca, pero tamén de outras bibliotecas, que teñan recursos para cando vayan a outras bibliotecas non se perdan, non estean perdidos, vaya. E a formación de persoas usuarias, que é tamén fundamental neste ámbito. Bueno, unha colección que propicie conversacións e a creación de comunidade. E aí vemos distintos exemplos de que cando se cuida os materiais, os equipamentos, pero tamén se ofrece unha boa colección, pois se ofrecen espacios para clubs de lectura, en fin. E os rapaciños, aqueles pequenos que están traballando con un material de construcción e de manipulación, tamén están traballando outras competencias. Expresión oral, digamos, hábitos de convivencia, respetar o outro, etc. Nos poñeríamos, bueno, somos todos profesores e sabemos o que hai detrás de cada unha destas imaxes. A composición dos fondos, bueno, nos seguimos dicindo, como nas directrices de IFLA de 2002, que o 60% de obras de referencia deben ser obras de referencia, libros e materiais de coñecemento, e o 40% libros e outros de materiais de, digamos, de ficción, e aí está incluída a literatura infantil e juvenil. Digamos que esos son números. Nas últimas recomendacións de IFLA, falase xa non sei tanto de números, sino de que a nosa colección sirva para a nosa comunidade educativa. E aí tendes, pois un pouco, ten que estar equilibrada, con recursos actualizados e relevantes. Pero ten que servir para eso. E, por tanto, se van a cumplir os outros números porque si temos atención a todo eso. Deberánse adquirir materiales para o lecer, aparte de materiais relacionados co currículum. E se seleccionarán en colaboración co alumnado e coa comunidade educativa. E incluso, isto vai desatelo, a parte podes ver no documento da IFLA, incluso o que fan é poñer boas prácticas. Entón, por exemplo, eso é unha enquisa, xa nin o traducín, en que, digamos, non se marcan tantos porcentaxes, sino que boas prácticas e exemplos, e iso é como unha enquisa para decir a nosa colección que tal vai. E entonces marcas...
É un exemplo, Unha colección con valor para a nosa biblioteca, pois ten que cumplir unha serie de requisitos. Se non todos, pois temos que ir avanzando en algúns deles, non? E, desde logo, temos que pensar no noso alumnado e nas nosas familias e atender ás posibilidades de inclusión desa colección. As compañeiras e compañeros da asesoría siguen mantendo esas maletas viaxeiras e siguen mantendo os espacios no Pinterest de biblioteca inclusiva e de lectura e diversidade, biblioteca inclusiva de secundarias e ferramentas xunto con outras que tendes a vosa disposición para, bueno, con unhas seleccións de cousas que non está todo, pero están cousas que van aparecendo e que son importantes e interesantes. Punto 4, a biblioteca física e a biblioteca virtual. Xa no 2011, se vos fixades, no marco de referencia de bibliotecas escolares publicado polo Ministerio de 2011, xa se falaba das bibliotecas híbridas, que é unha palabra horrible, pero que dan cabida a materiais impresos e a materiais en soporte electrónico. Bibliotecas que unan o presencial e o virtual e que integran a cultura impresa e a cultura digital. E se nos quedamos aí, pois todo está moi bonito. E o poñemos na nosa programación, bueno, cantas veces o temos leído en proxectos, verdad? E logo vas e non hai nada de todo eso. Pero no ano 2000, eso debeu ser no 2010, me parece, non sei exactamente, un cartel de Enmar Ríos, que era a Biblioteca do Futuro, e fixadevos se nos adiantamos, o lema era a Biblioteca Escolar, Biblioteca de Futuro, non sei exactamente, recordo ahora mesmo como era o lema, pero xa tiñamos un robot lendo en papel e unha nena traballando ou lendo no ordenador. E coñecedes todos, supoño que xa están integrados nos centros actuais do Plan B na plataforma elbe.2 e, bueno, pois tamén, pero non vale con tela aí. Unha das cousas que observamos é que nas comunidades educativas hai que facerlle caso, darlle formación ao alumnado, darlle formación ás familias, ten moito material, verdad, Paco? Aí hai moito material, moitísimo. Por tanto, vamos a aproveitalo, pero claro, temos tamén que darlle formación. Unha das cousas que todos os estudios din é que canto máis se utiliza a lectura digital, máis competencia debe terse en medios digitais. Por tanto, temos que traballar, se queremos que os nosos nenos lean nos dispositivos digitais, temos que formalos, así polas boas non... Bueno, e despois está tamén a declaración de Stavanger, que dice, vamos a ver, este é un estudio que fala, ui, que poquinho de tempo me queda, que fala de, bueno, é un estudio pagado con cartos europeos, no que participaron cerca de 200 investigadores en temas de lectura, lectura digital, etcétera, etcétera, comprensión lectora, de todo o país, de toda Europa, vaya. E, ademais, se fixeron con unha mostra moi importante, se fixeron varios estudios, pero con unha mostra moi importante, de 170.000 participantes, sobre como se comprende máis, se lendo en papel ou lendo en digital. A declaración de Stavanger, que a podedes buscar, bueno, tedes aí xa sinalada, vamos, enlazada, que a podedes buscar. O que fai é, colle unha serie de hallazgos, de achádegos en esos estudios, e despois fai unha serie de recomendacións. E non o fan calquera, o fan un grupo de investigadores moi importante, pagados con cartos públicos, e digo que, por tanto, temos que aproveitar. Unha das cosas que nos di é que a tendencia dos lectores a sobrevalorar a súa capacidade de comprensión lectora cando o fan en digital. Iso todos os que traballades con adolescentes sabedelo, que tedes fillos pequenos na casa de adolescentes sabedelo. Como xa o leron en digital, xa o saben todos, o entenden todos, bueno, tremendo. Logo vas a preguntar e vas a... non hai nada. E despois tamén, non vexo ben, o que se di é que hai unha maior comprensión lectora dos materiais expositivos cando se leen en papel que cando se leen en digital. E é unha conclusión de non un señor que deu a súa opinión no programa da Ana Rosa. É un traballo potente con unha mostra moi amplia e, por tanto, algo de casiño lle debíamos facer. E non pensar que non deixarnos levar só pola industria tecnolóxica, que está aí e non vamos a poder con ela. Bueno, unha das recomendacións que fan, eu vos recomendo que leades todas, pero unha das recomendacións que fan, debe ensinarse aos estudiantes estrategias para o dominio nas contornas digitais de lectura
en profundidade, lectura en profundidade, e os procesos superiores relacionados con ela. É dicir, se queremos que os nosos rapaces saquen un maior partido da lectura en digital, temos que traballar en profundidade, non vale con... Así mesmo, é importante que os centros educativos e as súas bibliotecas continúen motivando os estudiantes para ler libros impresos e que se destine un espacio curricular para iso. Que se destine un espacio curricular, hora de ler, que en Galicia levamos facendo desde o ano 2005 e algún centro que foi que nos deu a idea desde un pouco antes, desde 5 anos antes, o Emilia Pardo Bazán da Coruña. Entonces, bueno, non digo máis, que sodes todos moi listiños. Que pasou na pandemia? Pois pasou que aqueles centros que tiñan un espacio web ou que tiñan, bueno, que xa o tiñan montado e que xa tiñan esa posibilidade de estou falando desde as bibliotecas, vale? Logo houve outras accións, por suposto, moi potentes desde outras instancias do centro e da Consellería. Pero desde as bibliotecas, o que se viu é que aqueles centros que tiñan o seu espacio web xa disponible e que as familias o conocían e tal, lles era máis fácil contactar, lles foi máis fácil contactar, seguir en contacto co seu alumnado. E así hubo moitas actividades, moitas propostas que chegaron ás familias, que as familias devolvían o material, que se volvía a difundir, etc. etc. Por tanto, nos ensinou a pandemia a importancia de contar cun espacio web específico na biblioteca, un blog ou un espacio na web do centro, pero un espacio específico. Claro, moitos nos volvimos estupendos e nos fomos ás redes sociales. Pero as redes sociales, primeiro hai que pensar, bueno, non me vou estender, pero as redes sociales son pouco son, para difundir, para non sei que, para non sei cuánto, e dicir, mira cuántos seguidores temos. Pero se de verdad queremos ter contido, temos que telo nun espacio web, non se inventou outra cosa. Agora, ademais, se está volvendo, os gurús do asunto están volvendo os blogs, e do blog unha newsletter aos usuarios dese blog. E iso é o último. Carrión, Dixit, e Carrión, por exemplo, se vos gustan estes temas, apuntádevos a, que vos gustarán estando aquí e estando nunha biblioteca escolar, apuntádevos ao newsletter de Jorge, como é? Jorge Carrión, vale? Porque vos pone a la última. O factor humano, aquí dimos coa pedra de toque. O factor humano, pero como non podemos arranxar o mundo hoxe aquí, vamos simplemente a lembrar que unha biblioteca sin equipo de biblioteca non funciona. Sin unha persoa que coordine, que é o responsable ou a responsable da biblioteca, que sodes os que estades aquí, e en Galicia un dos factores de evolución que tivemos, o digo claramente e o digo en todos sitios, foi que nos apostamos desde o Plan B pola configuración de equipos. E como hai un equipo é máis difícil tumbalas. É máis difícil que se se vai esa persoa ou tal. De feito, as millores bibliotecas son aquelas, ou as que seguiron avanzando, a pesar dos cambios das persoas, pois seguiron porque había un equipo e se foron cambiando roles e tal. Ben, o equipo de biblioteca, fundamental. As horas que vos vou a contar. Hai que seguir reclamando a administración e seguir lembrando que se necesitan bibliotecas, se necesitan horas para atender a biblioteca. O primeiro sitio que hai que reclamar é no equipo directivo, que é parte da administración, igual que somos nós, é no equipo directivo, que se prioricen aqueles servizos que ten os servizos educativos que ten o centro, que máis resultado lle dan, ou que se estudien a reconfiguración deses servizos, de tal maneira que haxa horas suficientes para atender a biblioteca escolar con toda, claro, se iso é o único que fan, e fichar, pois non, fan ben e non ter horas, un par de horas á semana e xa vai e tal. Pero se fan máis cousas con todo o que estamos dicindo que se pode facer, entonces sí que se necesitan horas, como ben sabedes. Bueno, o tema do alumnado voluntario é fundamental, non solamente para as bibliotecas, non solamente porque fan actividades que nos poden, facilitar a vida, sino tamén porque para eles é un espacio inclusivo, é un espacio de aprendizaxe, un espacio... O alumnado voluntario e as familias voluntarias que fan algo máis que colocar libros, non? Sino, cada vez, e co programa de lectura de familia, estou avanzando moito neste ámbito. Ter recursos de orzamento propio, que falamos antes, hai cousas que son necesarias ter e se necesitan. E toda actuación debe estar vinculada aos contidos curriculares e ás competencias clave.
a lectura como mediadora de lectura no centro, é a gran pata sobre a que debemos bascular a toda a nosa actuación. Ese é o texto que está na página de Bibliotecas Escolares acompañando a ese cartel de hai 3 anos, non? Sí. Entonces, bueno, pues digamos que recollemos en ese pequeno texto as múltiples posibilidades, os múltiples puntos de saída aos que desde onde podemos empezar a traballar bueno, pues a promoción da lectura e a comprensión lectora desde a biblioteca escolar. O proxecto lector de centro, o proxecto de lectura de centro, ten que ser algo máis que un papel que temos en secretaría arquivado, sino que ten que ser algo vivo e algo que dé resposta ás necesidades do centro. Sempre insistimos en que a lectura que se faga a formación, a promoción da lectura que se faga no centro ten que estar dedicada e orientada a formar lectores críticos e bueno, que máis aló que temos que ter moito cuidado co calendario anual e o calendario civil. O calendario anual, se sabedes, Nadal, Samaín... En que estamos agora? Bueno, primavera... espero que en un centro público que non se celebre a Semana Santa, vaya, que saiban onde están, espero. Pero bueno, de todo hai na viña del Señor. Entonces, digamos, se nos deixamos levar polas datas, por todas as datas do calendario anual, máis do calendario civil, pois non damos feito, porque non temos horas suficientes, non. Entón, temos que cada biblioteca, non sei se o dixo desta vez, pero me gustou moito cando Arantxa Mariscal, a primeira vez que veu a unhas xornadas, falounos do DNI, do ADN da biblioteca, do ADN da biblioteca. Cada biblioteca ten que ser, cada centro educativo ten que identificar o seu ADN, a súa idea forza, a súa área forza, non? E se queremos traballar os dereitos humanos, pois temos moitas datas no ano para traballar os dereitos humanos, pero se ademais deso, pois queremos, se en realidad nos va máis o tema do medio ambiente, pois estamos á beira do mar e eu que sei, pois o medio ambiente, pois tamén temos unha serie de datas, en fin, pero non nos deixemos levar por todas, porque todas non. A actividade da biblioteca é outra. Celebrar, sí, hai que estar aí, hai que ter sempre unha presencia, pero tampouco hai que celebralo todo. Bueno, sabedes ese estudio que se fixo encargado pola Consellería de Educación, pola Dirección Xeral de Centros e Recursos Humanos, para avaliar, de alguna maneira, por parte dun grupo externo de pedagogos e investigadores en educación, o que fora o proceso de bibliotecas escolares desde que comenzou o primeiro programa, 2005-2006, hasta 2020, e, bueno, ese estudio está publicado, está na librería da Xunta, e hai unhas cousas, moi pouquiño, que vos quero falar. Fala de que, frente a esas transformacións que se están dando simultaneamente en varias dimensións, e que ademais interactúan entre sí, e que ademais nos afectan a todos, a nós como adultos, como docentes, pois son, por exemplo, os soportes e as formas de lectura que están mudando, a propia noción do que é un lector, a colección dos espacios, os espacios de lectura, as coleccións. Sei que hai pouco un alcalde galego abriu unha biblioteca, e os veciños decían, non, isto non é unha biblioteca, isto é unha sala de lectura. Os veciños tiñan máis sentido que o alcalde. Sabían identificar mellor que era cada cousa, non? Entonces, bueno, frente a todos eses cambios, ahora diríamos frente a inteligencia artificial, etcétera, etcétera, din as responsables do estudio, o traballo pedagóxico das bibliotecas escolares como lugar de encontro e cruzamento entre a cultura letrada impresa e os novos soportes e modos de ler é importante. É dicir, hai que telo en conta, ese traballo que poden facer as bibliotecas escolares. E tamén recordan unha cousa, ou lembran unha cousa, formar lectores xa non implica poñelos en contacto con un corpo de obras, co canon, non? Definido como referencia cultural común, senón dotalos de criterios e capacidades para orientarse nun océano de producións culturais que non recoñecen os criterios de autoridade e de selección cultural que noutro momento foron exitosos. É dicir, agora, cando os rapaces e rapazas poden acceder a un montón bueno, sabedes, de produtos culturais, tanto literatura, considerada literatura, como produtos audiovisuais, etc.,
e non hai detrás unha editorial que nos poida decir, pois isto ten categoría, ten tal, non? Sino que son, por exemplo, a autoedición en Wattpad, que son moi seguidores, pois o que hai que dotalos é de criterio, de recursos para que saiban ter criterio. Por tanto, que non leron en determinado título, xa non me vou a meter con determinado título, bueno, pois xa o leerán, se lles chega, que ao mellor non lles chega, o momento. Clubs de lectura, lecturas compartidas, familias lectoras, en fin, clubs de lectura que están por todos lados, que están, eu asombreime gustoume moito ver no CIF de Universidade Laboral de Culleredo a primeira reunión que tuveron este ano do Club de Lectura que falaron sobre o bullying, pero falaron, se entrades na súa página, vedes na página da biblioteca e vedes ese post, pois se ve moi rico, non se quedaron en un solo tema, nun solo libro, fixerono desde distintas ópticas, con un pouco de merendola, se falou do bullying, e tuveron que poñerlle un libro que poña aquí bullying, como un que estou lendo eu que me chegou outro día. Bullying, vale, xa me quitaron as ganas de lelo. Pero leo para poder dicir isto é o que hai. Clubs de lectura. Supoño que aquí tendes varios centros nos que hai clubs de lectura. Cando teño que terminar? Ya. Bueno, club de lectura. Todo isto, sí. 15 minutos. Ai, gracias, Paz, que me iba a dar un ataque. Bueno, os clubs de lectura. Temos tamén un estudio que a Consellería dotou un estudio sobre 10 anos de clubs de lectura, firmado por José Antonio Millán, que é un dos expertos no ámbito da lectura neste país, no grande, no Estado español. Bueno, pois José Antonio Millán fixo moitos estudios sobre a lectura en España e, en colaboración coa Asesoría de Bibliotecas Escolares, se fixo un estudio sobre os clubs de lectura aquí en Galicia, neses 10 anos, e, bueno, el mesmo quedou asombrado do que nos xa intuíamos. Nos intuíamos todo isto. Intuíamos, non é que andemos con intuición, sacámoslo das memorias que lemos, das reunións que temos co profesorado, etc. Xa non vos lo leo. Un problema que hai que din os compañeiras, eu recordo que algunhas compañeiras, sobre todo de primaria, decían, cando sempre se recomenda que todos os grupos clase teñan un día, un horario, unha hora para ir á biblioteca. Sempre se di baixar á biblioteca porque moitas veces está baixo, pero ahora, a veces. Claro, eu recordo cando me decían, sí, pero ten compañeros que me din que fan en unha hora na biblioteca. Digo, pois hai que facilitarlo, Bueno, é un listado, é unha fotografía moi antigua do CEIF de Mestres Goldar de Vigo, que me gusta moito porque está en esa postura relaxada a profesora, e está escoitando aos nenos e as nenas. Ese rol de escoitadores, que é unha das cousas que máis hai que facer na biblioteca escolar. Bueno, tedes toda unha serie de cousas cos que se pode traballar na biblioteca escolar e toda unha serie de accións que se poden levar a cabo e que, ademais, facedes moitas máis, é solamente un recordatorio. Se pode estimular a través das redes sociales, a través do blog, distintas actividades, concursos de book trailers, a cita cegas cun libro, é dicir, distintas actividades de promoción da lectura que vayan máis alá. Despois, o tema de hora de ler, que en moitos centros se está facendo, afortunadamente, en Galicia, xa levamos facendo os deberes hai moitos anos e que dan moito resultado e que é importante avaliálos tamén, non? As maletas viaxeiras, as mochilas viaxeiras, todas esas actividades que xa coñecedes, que moitos des vos levades a cabo, e despois o que se chaman a extensión cultural, recitais, exposicións, encontros con autoras, creadoras, científicas, divulgadoras, expertas, persoas referentes nun ámbito determinado, en fin, todo iso son propias dunha biblioteca escolar, o que se chama extensión cultural. Pero unha das cousas que creemos que pode ser, e que algunhas se poden facer e outras non. Pois non todas as bibliotecas poden facer unha hora do conto, pero hai outras cousas que sí. A biblioteca como plataforma de difusión dos coñecementos que van adquirindo os nenos e as nenas e das súas talentos e habilidades fora da escola. Por exemplo, esas bibliotecas que van poñendo
un piano ou un teclado e os nenos e as nenas que non aprenden ao mellor ese instrumento na escola, pero que sí teñen habilidades e os comparten cos outros, crea unha conversación ao redor da lectura, e unha das cousas máis interesantes que está pasando nos últimos anos. Bueno, os centros que non poden ter, por exemplo, Ollos Grandes de Lugo, sempre digo, é unha biblioteca que, polo que sexa, xa non vamos a entrar, pois é moi difícil as persoas do equipo de biblioteca que todo o centro traballe alrededor dun tema ou faga un proxecto interdisciplinar. Entón, ela centrouse en que os recreos sean espacios culturais e invitan a persoas de Lugo, da contorna ou de máis alá, que vayan por nada, quero dicir, que vayan porque non teñen cartos para esas cousas, desde músicos, artistas diversos, que van á biblioteca no espacio de recreo, se difunde, como vedes, non fai falta ter demasiada tecnoloxía para difundir as actividades que vai haber no recreo durante a semana, e os rapaces e rapazas que queren van, pero amplían a súa mirada, que é do que se trata. Bueno, os recreos activos e creativos están estendéndose especialmente nos institutos, bueno, pero en todos os centros, e son unha fonte de ampliación da mirada dos nenos e nenas, de posibilidades, tal. Non se lles está quitando de xogar ao fútbol, non, van os que queren, ou van os que lles apetece, e non todos os días da semana, pois uns días sí, outros non. Ben, eso exixe organización, exixe distribución temporal, etc. Exixe, obviamente se pode facer porque as bibliotecas o permiten, as distribucións e inclusiva. Cando falamos destas cosas, pois as actitudes son as que hai que coidar, as actitudes inclusivas, non? Normalizadora, non maternalista ni maternalista, en fin, respetuosa, de trato igualitario, etc. Xa coñecedes. Eu sempre digo isto, fago moitas fotos nos museos sobre a percepción das persoas frente á obra de arte, gústame moito este tema, e penso que se trataría esa cara de estupor que tiña esta rapaza cando pasou por aí. Trátase de formar lectoras e lectores que sexan quen de mirar e sorprenderse, de buscar significados ali por donde vayan, lean o que lean, miren o que miren, autónomos na súa busca de lecturas e de outros produtos culturais e artísticos e curiosos fronte ao mundo e respetuosos co outro e as súas creacións. Isto é un pouco que queríamos facer dos nosos nenos e nenas lectores. E despois o último punto, que é a alfabetización informacional e mediática, onde xa fun falando así cousiñas, digamos, bueno, leches. A ferramenta esta de IFLA, que está traducida ao galego por un colaborador, traducido ao galego, e despois a asesoría que todos os anos, ou prácticamente todos os anos, pois lembra os materiais disponibles para traballar estas cuestións. Sabedes que a finais de outubro a UNESCO propón unha semana de alfabetización informacional e mediática e é importante traballalo, por exemplo, como no CEIP Covas, Jesús Brea Segade de Rianxo, de Taragoña, pois que traballaron hai un par de anos ou así, as fake news, non? A partir de que? Un centro é un nicho de fake news. Pois non temos que irnos a ningún outro sitio a traballalas, non? E a dotar aos nenos e nenas de recursos para poder enfrentalas, para poder identificalas, para poder saber que facer en esos casos, non? Me interesa sobre todo de abaixo, porque o de arriba é evidente, lo crítico, el pensamiento crítico, la lectura crítica, hai que trabajarla desde todas as disciplinas, dice Daniel Casani, e tendes nos materiais en RDB dos encontros de 2020-21 unha ferramenta fundamental para seguir formándovos en que é isto da alfabetización informacional e mediática. Ese vídeo, unha conferencia que nos dictou Daniel Casani é fundamental, por eso sempre o lembro. A definición do que é a alfabetización informacional e mediática que máis me gusta é de CILIP, que son os bibliotecarios ingleses, digamos, actualizado en 2018, téndela aí, e vamos ir avanzando. Cal sería o papel da biblioteca? Dotar de recursos, disponer os recursos e apoiar o profesorado digamos, nas propostas que sexan para traballar con información. Vale?
Isto vai de loter todo, o sea que non tedes problema. Vos exemplos, os traballos por proxectos, que cada vez son millores e que, bueno, os materiais que publicita tal. A radio é unha ferramenta fundamental vinculada, xa o foi sempre na escola, pero vinculada á biblioteca escolar, permite e está permitindo a posta en marcha de proxectos moi potentes, pero sobre todo o traballo coas competencias en medios e a información do alumnado. Está habendo cousas fantásticas por todos lados, pero tamén o set de televisión. Ter un pequeno set de grabación de vídeo, pois tamén nos facilita cousas. E xa vou terminando. Compre insistir en que a biblioteca é un instrumento de centro para a millora e enriquecemento da súa cultura pedagóxica. Non é responsabilidade única do equipo da biblioteca ni de ningún de vos dos que estades aquí. É de todo o centro. E non é privativo de ninguén, non é vosa biblioteca, pero tampouco é de outros, tampouco é cousa. É un territorio de encontro e fonte de alimentación para toda a comunidade educativa. E así deberíamola enfocar e traballar. Son indispensables a formación individual, formal, informal, colectiva, lectura profesional, os proxectos de formación en centros, a avaliación, a planificación, a reflexión, que non xa digo as ocurrencias, a colaboración e a construción e mantementos de redes de colaboración e de búsqueda de alianzas. Isto vou a pasar, desto tamén, tendes exemplos e nos terminamos. A biblioteca que se integra no plan B, decir, como vos, vai percorrer acompañada un camiño de transformación. Estádelo facendo, xa levades uns meses, e todo o que viña detrás, que por iso entrastedes no plante, porque había un traballo previo. A reflexión, a avaliación, a planificación, a formación permanente, a rigorosidade e as alianzas con outras bibliotecas, con outras entidades, son esenciais para poder cubrir as necesidades do alumnado, profesorado e familias nos ámbitos que lle son propios. E é un camiño no que podemos seguir, podemos avanzar, podemos arriscarnos, pero sempre temos que levar casco e sempre temos que seguir acompañados dos compañeiros da asesoría de bibliotecas escolares, dos asesores de formación nos distintos centros de formación, etc. etc. A páxina de bibliotecas escolares, que está a vosa disposición, as súas redes sociales. E, por último, volvendo ao principio, a biblioteca pode ser esa agulla que une con fíos de cores os distintos programas do centro, os distintos programas que nos chegan, de programa de innovación, de convivencia, así como as sensibilidades, o coñecemento, os intereses e os soños tamén das persoas integrantes da comunidade educativa. E aquí rematamos. Vale, solo me pasei 7 minutos. Non, digo, pero eu solo me pasei 7 minutos. Bueno, interesantísima a exposición de Cristina. Esta última frase pues, reflexa todo. E agora, se queredes unhas preguntas para ela que vos resolva o que necesitedes. Festividades, grandes exposiciones, e tal, hai que centralas naquelo. Primeiro, no que temos obriga de, obviamente, pero despois tamén naquelas outras... É que se nos deixamos levar polo calendario, botade contas, Claro, entón, eu creo que hai que elixir. Hai que elixir aquelo. E, ademais, se pode facer, ademais, por exemplo, cada ano. Pois este ano llevamos a poñer máis fincapé neste tema. Ou este ano vamos a facer máis fincapé neste outro. Neste ámbito, digamos, non? Pero, claro, as cousas... E a biblioteca ten que estar sempre presente. E o que decíamos ao principio, ten que estar alerta. Que tema vos preocupa nas vosas comunidades educativas estes días? Temas, venga, sacade algún. Día da poesía. Pois Día da Poesía, vale? Obviamente, o Día da Poesía. Si os noso alumnado fose lector de poesía, buah, fantástico, pois ao mellor, como xa leen moita poesía, un ano decimos, bueno, pois este ano vamos a dar o teatro. Non? Pero no normal é que sempre necesita así como un empurrón, non?
Entonces, pero outros temas, me refiro non tanto curriculares como de ambiente, que lles preocupa, que os nenos chegan por... A ver, cal é o tema da xornada? Ana Obregón. Bueno, pois sí, efectivamente, e o tema o debate de fondo que pode haber aí, pois ao mellor, se vemos que hai moito ruxe, pois igual, polo menos, se me ocurre, estou improvisando totalmente, que é unha das cousas que xa sabedes que fago. Pero, por exemplo, pois ao mellor podemos sacar depende do enfoque que lle queramos dar, pero, por exemplo, sacar todos os materiais que teñamos sobre familias, sobre maternidade, sobre bebés, sobre cantigas enanas, é dicir, podemos incluso derivar a atención a cousas que eles non lles importan porque son máis de adultos e de intereses diversos, hacia cousas que sí poden estar interesados. Unha abuela que lle cantan con nanas a un neno, se me está ocurrindo agora, os libros que temos de familia, bueno, todo eso, non? É dicir, o que sí sería absurdo que a biblioteca non atendese a esa necesidade que neste momento é falar pois, da maternidade, sabedes? Sí, pero tamén somos docentes tamén, non podemos entrar ao trapo de todo de toda maneira, pero sí tamén traballar, por exemplo, cos maiores, que depende da idade, cos maiores ao mellor temos que coller as distintas portadas dos periódicos e analizalas. E que hai aí? E que intereses hai? E por que di este periódico isto? Ou por que din estos isto? E entonces, axudalos a pensar pola súa conta, aproveitando ese debate que neste momento, onte eu que iba no coche, non me enterara de nada, porque estuvera toda a mañá no hospital, e cando vou no coche me empezo a aparecer unha cantidad de cousas, me decían que... Me entende? Expliqueime agora, compañeira, sí. E a presencia sempre ten que estar aí. A veces simplemente con unha mesiña pequena como esta, con 4 libros. E non necesitas facer máis. Pero ao mellor para outro tema, pois lle dedicas moitos recursos, moito tempo, moita tal. O equilibrio importante e o enfoque hacia o que necesita a nosa comunidade educativa, non porque nos decidamos que é o que necesita, sino porque a nosa comunidade educativa está demandando, estámoslo vendo, aparte que podemos ter recursos, podemos facer unha enquisa a principio de curso, cales son os temas que máis vos interesan, non sei. Me refiro ás familias, por exemplo, neste caso. Bueno, se non hai máis dúbidas... Xa quedou vos todo clariño. Non vos asustedes, é importante. Sí, bueno, pero ahora xa estades asustados, ahora nos vamos a rir un pouco. Non vos asustedes. Desta e da outra sesión que temos coa asesoría, deste primeiro día dos encontros plan B, sempre sae xente asustada. Nada, relativizade. Ahora chegades, verdad que sí? Chegades ao vosso centro, vades con moitas ganas, vedes o contexto, non vos baixedes, non? Dices, bueno, vamos a facer o que podemos facer. Transferides a información aos vosos compañeiros, tomades unhas risas, tomades uns cafetiños e tal, e dices, bueno, vamos a ver, pois mira, isto non se nos ocurrirá. Vos que estades aquí, estades porque xa tedes un traballo feito, pero vos me imagino que sodes conscientes de que algúns vos quedan moito por facer, algúns centros, non? Moito por convencer, moito por mellorar, pero bueno, son pasos, e nunca, outra recomendación única de Bella, nunca vos comparedes con outro centro. Nunca, por favor. Nin con outro equipo, nin con outro responsable. Cada centro é resultado dunha comunidade educativa, resultado dun claustro, dun equipo directivo, dun espacio físico no que está inmerso, de un ambiente a todos os niveis, ambiental, emocional. Nunca vos comparedes con outros. Facede o que poidades co voso xente, co vosos rapaces e rapazas, contade con eles moito, desde pequirrechiños hasta os maiores, facede, se non o tendes organizado, un grupo de voluntarios e voluntarias, contade coas familias e adiante, mis valientes. Ben, agora temos un descanso de media hora, máis ou menos, e ímonos trasladar ao hotel que está aí ao lado, Porta do Camiño. Vale? Vamos todos así en grupo e aí vos se servirá un café. Vale? Pernoctar, ese vai ser o hotel donde estemos pernoctando.